O CRA de Valga cumpre 2 décadas formando os máis pequenos do concello. O colexio conta na actualidade con 60 alumnos repartidos nas 6 escolas da vila. Para celebrar o 20 aniversario, o CRA organizou diferentes actividades para os escolares no centro de campaña. Na visita, a conselleira puxo en valor a educación no rural galego. Está claro que Galicia ten unha parte rural que é fundamental para a nosa vida cotiá, que a actividade do rural aséntase nestes núcleos, pero é moi importante contar con escolas como esta e ademais con esa agrupación de escolas que pertencen á mesma contorna para que os nosos cativos poidan estar nas escolas ao lado da casa e que poidan contar, como neste CRA de Valga, incluso con auxiliares de conversa que lle facilitan esa categoría de colexio plurinfantil. Dende o CRA destacaron o proxecto educativo que se realiza no centro e nos diferentes colexios rurais da comunidade. E nos últimos anos, sobre todo, búscase un tipo de ensinanza diferente que aposte por entornos rurais, unha ensinanza individualizada con grupos máis reducidos e dende os CRAs, tanto do CRA de Valga como do resto da Asociación de CRAs de Galicia, é a proposta que levamos a cabo. Son proxectos educativos que distan moito de servicios complementarios como poden ser comedor ou transporte, que educativamente non teñen moito, pero que sí que nos aportamos a nosa pizca. Pola súa banda, o alcalde de Valga resaltou a importante proposta educativa que oferta a vila. Valga podemos presumir de que non hai ningún neno do noso concello que non teña praza na gardería. Doblamos, incrementamos, ampliamos o que é a gardería, por tanto, todos os nenos de Valga están que demandaron plaza, están na gardería e o que digo eu sempre, presumindo tamén que dende 0 anos ata a universidade pódese facer todo en Valga. Ambas administracións mostraron a súa disposición para seguir colaborando coa Escola Rural da Vila, destacando as posibilidades didácticas e as metodoloxías de aprendizaxe que se levan a cabo nestes centros.